Cambados será a nova capital da Garda Civil no Salnés. O mando trasladarase de Vilagarcía coa construción do novo cuartel cambadés. O proxecto da nova sede constará de 2 edificios e saliu a licitación por 6 millóns de euros. Que tal? Boas noites. O novo cuartel contará con dependencias oficiais e vivendas. De seguido ampliamos antes titulares. Gonzalo Durán agarda que a Garda Civil localice os autores do atentado contra a súa vivenda. O rexedor vilanovés os gravou coas súas cámaras. A Policía Local de Ribeira detivo a un condutor que se deu a fuga na Pobra. Ao parecer fuxira despois de colindir con 2 vehículos estacionados no municipio veciño. A Confraría de Pescadores de Rianxo convoca para este sábado unha concentración do sector do mar pola situación na que se atopa a ría da Arousa. A cita será ás 11 da mañá na Praza do Concello. A CIGA mobilízase en Vilagarcía e o Grove por un convenio xusto para a conserva. Piden mellores condicións e igualdade de salarios. A mellor unidade de España na loita contra a hepatite C está en Pontevedra. A área de dixestivo do Complexo Hospitalario Pontevedrés recibiu o premio BES in Class por segundo ano consecutivo. Como adiantábamos ao comezo das novas, o novo cuartel da Garda Civil de Cambados converterá a vila na capital da compañía na comarca do Salnés. O mando da zona cambiará por Vilagarcía polo concello cambadés. Esta tarde presentouse o proxecto para as novas instalacións. Serán 2 edificios, un de dependencias oficiais e outro de vivendas, cuxa construción comezará no segundo trimestre do 2023. Cun prazo de execución de 15 meses, as obras saíron a licitación por case 6,2 millóns de euros. Cambados estreará cuartel da Garda Civil na segunda metade do 2023. Hai uns días as obras saíron a licitación por 6,2 millóns de euros. Teñen un prazo de execución de 15 meses e de cumprirse as previsións, os traballos comezarán no segundo trimestre de 2022. Se trata de una nueva modelo de cuartel en el cual disponemos 2 edificios separados, en un edificio que será el edificio principal de las dependencias oficiales que dará a la Rúa Valle Inclán, en el cual se situarán las dependencias oficiales, el área de detención y el área de intervención de armas, de las que consta el cuartel. Y en una parte más interior de la parcela es donde ubicaremos el edificio de viviendas, que en esta ocasión cuenta con 16 viviendas para los funcionarios de la Dirección General de la Guardia Civil. As novas instalacións serán duns 5.000 metros cadrados construídos. O edificio de vivendas será de planta baixa e 4 plantas, con 4 vivendas en cada unha. En canto ás dependencias oficiais serán de planta baixa máis 2. A maiores haberá unha planta soto común aos 2 inmobles que ocupará case toda a parcela. Ademais de estrear cuartel, Cambados pasará a ser a capital da Garda Civil no Salnés. Lo que va a absorber es la organización territorial que nosotros tenemos ahora mismo en la zona del Salnés. La capital del Salnés, desde el punto de vista de la compañía, lo que es la compañía, está en Villagarcía y pasará a estar en Cambados. Lo que es el mando de esta zona. Está previsto que as novas instalacións se trasladen ao redor de 60 efectivos, entre eles os máximos responsables da zona. Unha obra, a do cuartel, moi demandada e necesaria en Cambados. Una obra importante que va a poner solución, o que va a solucionar las eficiencias que las instalaciones de la Guardia Civil tenían en Cambados y que van a estar a la altura de la importancia que tiene la dotación de la Guardia Civil en el concello de Cambados. Algo tan necesario, porque si de verdad queremos un pobo bonito, queremos un pobo turístico, temos que ter un pobo seguro, un pobo donde exista seguridade, un pobo donde a Garda Civil este aquí coa súa presencia, pero sobre todo no que se sintan ben e no que se sintan dun xeito confortable. En canto ás dependencias que ocupa provisionalmente a Garda Civil na actualidade, as do Centro Cultural da Merced, a intención do Concello é repensar os usos do edificio. Nun primeiro momento recuperará o seu uso sociocultural, aínda que non desbotan trasladar ata alí as oficinas da Policía Local, situadas na planta baixa da Casa Consistorial. As cámaras da casa de Durán foron as que gravaron os autores do atentado na súa vivenda. O alcalde vilanovés instalara os dispositivos debido aos continuos ataques que estaba recibindo. Os feitos aconteceron en setembro, cando 2 individuos lanzaron un artefacto incendiario por unha fiestra da vivenda do rexedor.
Os atentados que os concelleiros de Vilanova denunciaron que está a sufrir o seu alcalde e que xa están en mans da Garda Civil son máis graves do que se puidera imaginar nun pequeno concello como Vilanova. O pasado mes de setembro, 2 encapuchados lanzaron un artefacto incendiario contra a casa de Durán, poñendo en perigo ao rexedor e a súa familia. 2 individuos, hombre e mujer, le prendieron fuego en mi casa. Así de sencillo, metieron por una ventana un artefacto incendiario e le prendieron fuego en mi casa. Os feitos están gravados polas cámaras de vixilancia que instalou na súa vivenda o propio rexedor vilanovés. Durán as instalou debido aos continuos actos vandálicos que estaba sufrindo. Por unas cámaras de vigilancia que puse yo en mi casa porque, no sé, ahora justo 2 o 3 meses antes, me destrozaron ya otra vez la misma vidriera, porque aparte de prenderle fuego a la casa, destrozaron una vidriera y 3 meses antes destrozaron la vidriera y me destrozaron el coche. Entonces puse unas cámaras de vigilancia e a ver os cazamos. O alcalde non puido dar máis datos ao estar a denuncia en mans das autoridades, pero agarda que grazas a esas imaxes a Garda Civil pode identificar os culpables. Es un pueblo pequeño. Ya os digo bastante. Una pareja joven. Como comprenderás, venían con mascarilla. Hay que ser imbéciles. Piensan que porque ir con mascarilla, cuando te cazan, por la forma de andar, por cómo vas vestido, no sabemos quiénes son. Gonzalo Durán tamén indica que ao pouco de cometerse o atentado, unha páxina de Facebook celebrou o acontecido. Hay una página de Facebook que dice, unas horas después del atentado, ya le llegó su hora. Página de Facebook. Facebook es fácil identificar quién está detrás de la página de Facebook, ¿verdad? Es fácil. Eso es un delito de odio ya. Y esa persona está identificada. La de Facebook está identificada. A subdelegada do Goberno e o coronel xefe da Comandancia da Garda Civil trataron o tema na presentación do novo cuartel da Garda Civil de Cambados. Maical Arriba denunciou os atentados que está a sufrir Durán e sinalou que non hai probas que os relacionen con ningún partido político. Pola súa parte, o coronel da Garda Civil indicou que continúan tratando de identificar os culpables. Por supuesto que condeno cualquier tipo de agresión, sea de quien sea y contra quien sea. Y si es contra un alcalde, pues con más razón todavía. Pero yo quiero insistir en eso, en que no hay ninguna relación en este momento de esos hechos que ha sufrido el alcalde, ni política ni institucional. As forzas e corpos de seguridade do Estado alertan do aumento de lesións físicas e agresións sexuais nas concentracións de menores, episodios que atribúen, entre outras causas, a inxesta abusiva de alcohol no tempo do ocio nocturno. Esta foi unha das problemáticas que lle trasladaron a subdelegada do Goberno en Pontevedra, no marco da Xunta Provincial de Seguridade, na que se analizaron as cifras de delincuencia e infraccións penais na provincia durante os últimos meses. Maical Arriba e os mandos policiais comprometéronse a desenvolver un traballo policial continuo para evitar que sigan a producirse este tipo de delitos. A comparativa interanual amosa que no último ano as denuncias de lesións físicas rexistradas na provincia aumentaron nun 25%. As agresións sexuais pola súa banda medraron nun 23%. Preocupa tamén o incremento dos ciberdelitos. De feito, supoñen xa 1/3 da totalidade de delitos que se cometen na provincia e con respecto ao 2017 medraron nun 317%. A Policía Local de Ribeira detivo a un condutor que se deu a fuga tras colindir con 2 vehículos estacionados no concello veciño da Pobra do Caramiñal. Está acusado dun delito contra a seguridade vial. Os axentes de Ribeira recibiran un aviso da Garda Civil de Tráfico para que procederan á busca do turismo que estaba identificado. Puide ser interceptado no lugar de Martín. Cando os axentes intentaron darlle o alto, volveu a amargar unha nova fuxida. Precisamente, a Dirección Xeral de Tráfico iniciou hoxe unha campaña especial de vixilancia. Será hoxe e mañá e centrarase en verificar o estado dos neumáticos e das luces dos vehículos que circulen polas estradas galegas. Segundo informes da propia DXT, o pasado ano, o 62% dos vehículos que sufriron accidentes con vítimas en Galicia tiñan máis de 10 anos de antigüidade. Razón pola que decidiu incluir no calendario anual de campañas unha específica dedicada á vixilancia das condicións dos vehículos que circulan polas estradas, e en concreto o estado dos neumáticos e luces como elementos claves na seguridade dos vehículos. Mais novas, o sector do mar de toda a Ría de Arousa está chamado á concentración que terá lugar este vindeiro sábado ás 11 na praza do Concello de Rianxo. A convocatoria parte da propia confraría de pescadores en protesta pola situación na que se atopa a ría.
A situación grave pola que está a atravesar o sector foi unha das razóns que levou o Opósito Rianxeiro a convocar esta concentración, que se desenvolverá este vindeiro sábado ás 11 da mañá na Praza do Concello. Segundo sinala o patrón maior Miguel Ángel Iglesias, a ría languidece. O maltrato que se está a someter debido aos vertidos continuos, sumado á falla de interese por parte das administracións, provoca a desfeita do sector. É un futuro desolador. Eu a esta ría botolle 3-4 anos como moitísimo a este ritmo. Estamos vendo que pega coletazos porque pide socorro a gritos. O que non pode haber é tantos vertidos como está habendo a día de hoxe, tanto no río Ulla como dentro da mesma ría da Arousa. Iso temos que ponerlle fin a todo e a administración ten que poñer punto final a esta situación, porque estamos vendo que os desoves, non co tema dos vertidos, que quede claro que digan que o marisco está mal. O marisco está perfectamente porque o Intemar vela polo consumidor para que o produto que sala daqui vai ao 100%. O problema dos vertidos é no estado larvario, como nos din os biólogos, que afecta, que mata todo o estado larvario. Por ese motivo non está habendo os desoves que había antiguamente. Despois que nos fagan un pouquiño de caso, porque eu penso que o sector do mar sabemos do que falamos e sabemos o que daba e o que está dando e sabemos como pode volver a producir esta ría sin vertidos á ría e facendo un pouquiño de caso aos mariñeiros no tema do río e en outras especies como pode ser en pesca. Eu penso que esta ría volve a ser productiva en un ano de sobra. A chamada non é só local, senón que se traslada tamén a toda a ría de Arousa. Nos mandamos convocatoria a todas as cofradías da ría da Arousa, incluso a plataforma, setor mexilloeiro, mandamos aos daqui, ao setor mexilloeiro, si mandamos aos daqui, pero está aberto a todos mariñeiros e mariñeiras que queran asistir, porque esta ría, a verdad, que pide socorro a gritos, ou miramos por ela ahora, ou senón é mellor coller as lanchas e poñelas nunha rotonda, porque isto xa non ten futuro. Tamén se mobilizou hoxe a CIGA en Vilagarcía e no Grove reclamando un novo convenio pro sector da conserveira. O sindicato escolleu estas dúas localizacións porque nelas atópanse as factorías dos empresarios que están representando a patronal. Mantéñense nas súas reivindicacións de xornada xusta, salarios dignos e igualdade entre homes e mulleres. As negociacións entre a patronal e os sindicatos polo novo convenio do sector da conserva continúan bloqueados. Ante a falta de acordos, a CIGA continúa coas súas mobilizacións. No día de hoxe, o sindicato manifestouse diante das fábricas dos empresarios que están representando a patronal. As mobilizacións tiveron lugar tanto en Vilagarcía como no Grove. Porque siguen mantendo e incrementar a xornada de luns a domingo, non reconocen a discriminación salarial que hai entre o grupo 5 e o grupo 6 de fabricación. Por lo tanto, non queren unificar esos dous grupos. Por outro lado, tamén temos unha discrepancia que para nós tamén é importantísimo, que é o incremento salarial. En canto ao incremento salarial, a CIGA pide que o aumento sexa por riba do IPC. A mesma patronal, nun convenio por 5 anos, está incrementando durante os 5 anos un 7%, cando sabemos que o IPC agora mesmo está nun 5,4%, e para a CIGA non vai a negociar ningún convenio que non manteña o que é o poder adquisitivo dos traballadores e traballadoras. Por lo tanto, nós o que estamos pedindo ahora mesmo é o IPC real máis un punto. Nas negociacións, a patronal cedeu un pouco nas súas demandas, pasando duns incrementos salariais dun 0,25% a un 1,75%, un aumento que dende a CIGA consideran que está moi lonxe do incremento necesario. E ahora mesmo xa estamos que para este ano dá un 1,50, para o ano dá un 1,75. Pero como podedes ver, está claro que está por debaixo do que é o IPC real, non? Entón non o podemos aceptar. Tamén en materia de igualdade, a patronal propuxo algunha mellora. A oficial de segunda lle incrementarían un 0,40 a maiores do que se negocie na subida salarial do convenio, a oficial de segunda un 0,6 e a maestra un 0,8. Eso é o que está ahora en riba da mesa, un incremento adicional para eles intentar que vaya disminuindo a brecha salarial entre esos dous grupos, pero para nós evidentemente é insuficiente. A vindeira reunión terá lugar en Madrid os días 30 de novembro e 1 de decembro, punto de encontro que critican dende a CIGA o estar o 80% da produción e dos traballadores en Galicia. Dende o sindicato agardarán o que aconteza nesa reunión, e no caso de non chegar a acordos non descartan a folga, segundo explican, por un salario digno, unha xornada xusta e a igualdade entre homes e mulleres.
O BNG presentará unha iniciativa no Parlamento para que o Goberno galego dea as explicacións oportunas da súa decisión de poñer a exposición pública unha solicitude de autorización por parte da empresa que xestiona a mina de San Fins en Lousame para a realización de vertidos de augas residuais depuradas ao río Pesqueira. Para os nacionalistas a decisión resulta do máis sorprendente, xa que existen informes da propia Xunta a través de Augas de Galicia que indica que a proba piloto realizada pola firma non dá os parámetros exixidos, carecendo ademais do preceptivo informe de impacto ambiental, un trámite imprescindible segundo eles para recuperar a actividade mineira en San Fins. Informes da propia Xunta de Galiza polo organismo Augas de Galiza, un mesmo deste ano, de abril deste ano, donde se indica claramente que a proba piloto que se puxo en marcha pola propia empresa non dou os resultados que cumprirían, digamos, cos requisitos exixidos, non cumpre, polo tanto, e así o deu o informe con claridade, os parámetros ambientais exixidos, con uns índices de metais pesados que sobrepasan os índices establecidos e eso por un lado, e polo outro temos que sumar que non hai estudo de avaliación ambiental. Un estudo de avaliación ambiental que xa a Xefatura Territorial de Política Enerxética no ano 2020 facía constar que era absolutamente imprescindível para retomar a explotación da mina. Dende o BNG non entenden como a Xunta toma esta decisión, que non se adecúa a legalidade ambiental, ademais de ir en contra dos intereses do sector do mar, posible damnificado pola reapertura da actividade mineira. Nos o que nos parece é que a Xunta de Galiza, no caso da mina de San Fins, hai moito tempo que ven actuando erráticamente e, sobre todo, ven actuando en contra do sector primario desta comarca. Nós temos un sector primario que é o que dá vida realmente económica e socialmente a esta comarca, que é o sector do mar, o sector que traballa na ría de Muros e Noia, e que se ve amenazado por moitos motivos, pero dende logo por un fundamental que é a explotación das minas de San Fins. Nós non estamos en contra da minería, pero sí estamos en contra desta minería que quere facer esta empresa. Esta empresa o que quere é acabar co futuro da nosa comarca. E o futuro da nosa comarca pasa por salvar a nosa ría. Dende o BNG tamén aludiron ao grave problema medioambiental aínda non resolto, como é o das filtracións das balsas de residuos da propia mina que están abandonadas. Temen que en calquera momento poida producirse unha catástrofe de efectos irreparables. Momento para a publicidade. Nun segundo regresamos con máis novas. Ata agora. Continuamos nas novas do día. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés continúa preparando a nova campaña de vacinación da COVID-19. A partir do venres, as persoas de entre 70 e 79 anos serán citadas para recibir a terceira dose da vacina nos dous novos puntos habilitados. A sala de exposicións do edificio administrativo da Xunta de Galicia no caso de Pontevedra e o antigo edificio da Comandancia da Mariña no de Pilar García. Para que o operativo se desenvolva do mellor xeito posible, dende a xerencia piden á poboación citada que chegue con puntualidade a vacinación, pero evitando antelacións que poidan xerar aglomeracións. No caso do vacinódromo da cidade de Pontevedra, habilitarase un aparcadoiro para as persoas con mobilidade reducida ou que usen cadeira de rodas. Contarán con prazas gratuitas de estacionamento limitado a 1 hora no aparcadoiro soterrado próximo ao edificio administrativo. A mellor unidade de España na loita contra a hepatite C está en Pontevedra. A área de dixestivo do complexo hospitalario pontevedrés recibiu o premio Best in Class por segundo ano consecutivo. Dende que no 2015 se puxeron en marcha os novos fármacos, a área tratou xa a máis de 1.150 pacientes con esta enfermidade infecciosa, un ritmo que non parou nin nos tempos máis difíciles da pandemia. O obxectivo, converter a área na primeira en declararse libre desta enfermidade. O traballo da unidade de dixestivo do complexo hospitalario de Pontevedra para detectar enfermos de hepatite C sitúa como a mellor de toda España na loita contra esta infección. Un traballo que non decaeu nin sequera nos peores momentos da pandemia. Hemos desarrollado desde Pontevedra estrategias innovadoras diferentes para combinar, por un lado, tratamientos excepcionalmente buenos, porque no hay otra manera de describir un tratamiento que cura una enfermedad potencialmente mortal, con estrategias nuevas, centradas fundamentalmente en los últimos 2 años en la utilización del Big Data
y de la herramienta de inteligencia artificial del Sergas. Por segundo ano consecutivo foi galardoada co premio Best in Class. Grazas ao seu sistema conseguiron detectar que na área hai uns 250 pacientes sen diagnosticar. Con 47 deles non foron capaces de contactar. Hemos utilizado estas iniciativas para diagnosticar pacientes que desconocían que tenían la infección a nivel de atención primaria, identificando con todos estos datos de los que dispone el Servicio Gallego de Salud y que vehiculiza a través de la historia clínica electrónica que compartimos todos los profesionales. Y por otro lado, identificando pacientes que por algún motivo habían sido diagnosticados en el pasado, pero no fueron enlazados con un médico que estudiase su enfermedad y que les ofreciera un tratamiento. No 2015 puxéronse en marcha os novos tratamentos. Dende entón é posible curar os pacientes de hepatite C. Carlos Sánchez é un exemplo. Curou da enfermidade cun trasplante de hígado e cos novos medicamentos. Es un tratamiento, como había dicho el doctor, de 3 meses y yo en 20 días había negativizado ya era negativo. Y bueno, yo tampoco querría, si me lo permiten, despedirme sin hacer un llamamiento a la donación. Que me ha salvado la vida y que sin duda la donación es la prueba evidente de que hai vida despois de la muerte. En función do caso, 1 ou 3 pastillas diarias son suficientes para rematar co virus en 3 meses. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, a incidencia de enfermidade reduciuse nun 81% e nos servizos xa teñen claro o próximo obxectivo. El reto yo creo que sería que no nos dieran el premio el próximo año porque ya no hiciera falta, porque pudiéramos certificarnos como un área sanitaria libre de hepatitis C y que no pudiéramos competir. Yo creo que ese es el reto, sinceramente. A autoridade portuaria pedirá a descripcións dos terreos de Lourizán, Farao con ou sen ence, incluídos os que ocupa a Cloreira Elnosa. Así o trasladou o presidente do organismo aos representantes sindicais da pasteira cos que se reuniu esta mañá. A intención de José Benito Suárez é trasladar o asunto ao Consello de Administración do vindeiro 25 de novembro para someter a votación ao inicio do procedimento para adscribir os terreos como zona de actividade logística do Porto de Marín. Para Suárez Costa, os terreos están localizados nunha zona estratégica que poderían dar servizo á Rada como zona de actividade logística. Así as cousas, o presidente cree que o ideal sería que Ence se mantivera en Lourizán. O proceso de adscripción é longo e depende do Goberno Central, xa que precisaría 3 informes vinculantes por parte de Portos do Estado, o Ministerio de Defensa e Costas. Recordemos que o Executivo xa se manifestou contrario a esta posibilidade. Pola súa banda, a presidenta do Comité de Oficinas Centrais de Ence, Ana Cedeira, considera que esta nova bota un pouco de luz a todos os traballadores. Cedeira confía en que esta fórmula evita as sentenzas da Audiencia Nacional que declaran nula a prórroga concedida polo Goberno de Mariano Rajoy a Pasteira. O BNG de Ribeira volve a incidir nunha denuncia formulada xa con anterioridade. Trátase do perigo de derribo de varias fachadas de vivendas en mal estado en Padín. Os nacionalistas urxen de novo o Executivo local para que acometa canto antes tarefas de consolidación destes inmobles que presentan importantes fendas e fisuras que poden producir desprendementos. Ademais disto, é preciso, din, realizar un saneamento da vexetación que hai en todo o entorno para evitar danos persoais. O edil Luís Pérez Barral insiste de que xa no mes de abril se solicitou a actuación ao Concello, pero a día de hoxe nada se fixo e a situación empeora cada día. Mais a actualidade, a educación e a mocidade son dous dos piares fundamentais da programación que preparou o Concello de Pollo para o 25N deste ano, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. A proposta inclúe varios obradoiros no Instituto de Pollo, a recuperación da andaina paso a paso libre de violencia de xénero e o tradicional parón institucional no mediodía do propio día 25. O eido educativo, a mocidade, o tecido social e a cidadanía xeral son os destinatarios da programación de actividades que o Concello de Pollo propón para conmemorar o 25N deste ano, man a man contra violencias machistas. Porque temos que traballar todos e todas da man a man para crear espazos de encontro, temos que traballar man a man para tecer vínculos de sororidade, de solidaridade entre as mulleres e para crear redes de apoio, e temos que traballar, como decía, man a man para continuar o traballo de ir cara a un horizonte libre de violencia de xénero. Para previr e eliminar a violencia contra as mulleres, o Concello prepare varios obradoiros dirixidos a alumnos de primeiro, segundo e terceiro
terceiro da ESO do Instituto de Poio. Os máis novos participarán no escape feminista, un xogo de escape no que deberán resolver enigmas para atopar as chaves da igualdade. Para que desaprendan os roles asumidos na publicidade, no cine, na música, no seu día a día, para que tomen conciencia das desigualdades por razón de sexo, actitudes e comportamentos que de xeito cotiá teñen asumidos, os micromachismos. Por alumnado de segundo e terceiro realizarase un obradoiro de diversidade afectivo-sexual impartido polo persoal da Asociación de Familias Galegas Transarelas para dar visibilidade aos problemas de desigualdade que provoca a LGTBI-fobia. Outra das actividades centrais da programación será o vindeiro 28 de novembro. O Concello recupera a andaina paso a paso libres de violencia de xénero. Saímos do Bosque das Mulleres de Lourido, o punto de encontro vai a ser ás 10:30 da mañán, e facemos unha camiñata pola senda da Ostreira, pasando pola Seca, e de aí dirixímonos á Praza de Chousa, onde remataremos coa lectura do manifesto, e este ano tamén, como novidade, teremos unha actuación da artista Lúa Mosquetera. Unha exposición con material elaborado nos obradoiros Violencias cotiás e o tradicional para un institucional no mediodía do 25 de novembro son outras das actividades previstas para conmemorar este ano o Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. Éxito total na primeira fase da campaña comercial Ama Ribeira, posta en marcha polo Executivo ribeirense en favor do comercio e a hostalería local. Segundo informaron dende o Concello, dos 500 cupóns de desconto que puxeron este luns a disposición da veciñanza, xa se descargaron máis da metade en tan só 20. O Concello de Vilanova, xunto coa Asociación de Comerciantes Vilanova Centro, lanzan unha nova campaña para incentivar as compras de Nadal. De novo, os rascas serán os protagonistas desta iniciativa. Os comercios que se sumen a esta campaña, estean ou non na asociación, regalarán aos clientes estas tarxetas. Hai premios de 250 euros, de 50 euros, de 20 euros, de 10 euros y de 5 euros. Vale, este año sí que lo que vamos a... y se ponen las bases... es que incluso, para los premios se van a canjear en el mismo nivel, están puestos las bases de compra. Hay una compra, una compra mínima, imagínate, los rascas de 10 tienen que ir en una compra de 30 euros. Y todo eso ya está establecido en las bases. O Concello e os comercios porán a disposición dos clientes 8.500 euros en premios, a través de 30.000 rascas. Mira, dos de 250 euros, 50 premios de 50 euros, 100 premios de 20 euros, 270 premios de 10 euros e 160 premios de 5 euros. A novidade deste ano é que participa tamén a hostalería. Os establecementos hostaleiros non repartirán rascas, pero sí serán os beneficiados de algúns dos boletos premiados. Cada rasca determinará se o seu premio é para a hostalería ou comercio. Pois este ano tamén entra a hostelería nesta campaña de Nadal, que é fundamental. Nos queremos que todo o comercio se potencie, queremos que chegue a todo o mundo, e, ao fin e ao cabo, que estamos emetendo máis de 8.500 euros en circulación en todo o comercio e todos os establecimentos de Vilanova de Arousa. O principal obxectivo do Concello con esta campaña é impulsar o comercio local. Un comercio que o ano pasado tivo vendas récords ao atoparse a comarca con pechos perimetrais. Tenemos de todo, desde jugueterías a tiendas de ropa infantil, a zapaterías, a tiendas de electrodomésticos. Tenemos de todo. Entonces yo le pido a los vecinos que, con la total libertad que espero que este año tengamos todos para movernos en Navidades, pero que repitan las compras en el pueblo y no solo repitan, incrementen, a ver si tenemos un año máis récord que el año pasado. A campaña estará en vigor dende 1 de decembro ata o 15 de xaneiro do 2022, tanto para conseguir os rascas como para canxealos. Éxito total na primeira fase da campaña comercial Ama Ribeira, posta en marcha polo Executivo ribeirense en favor do comercio e a hostalería local. Segundo informaron dende o Concello, dos 500 cupóns de desconto que puxeron este luns a disposición da veciñanza xa se descargaron máis da metade en tan só 24 horas, un total de 270. Nesta primeira fase da campaña, que durará ata o 30 de novembro, os descontos existentes son aplicables exclusivamente aos negocios que participan na Marketplace Ribeira Store. Obtéñense 10 euros de desconto por cada 30 euros gastados, acumulables hasta un máximo de 30 euros de desconto. Aqueles negocios aínda non adheridos a esta plataforma de venda que se desexen sumar e beneficiarse tamén destes descontos aínda están a tempo de facelo. Toda a información está disponible na web www.amarribeira.gal. A vida é movernos prepara o peche do ano 2021. O programa do Concello de Pontevedra para fomentar a actividade física despedirase este ano cun curso de danza urbana.
O Navidance Week será os días 26, 27 e 28 de decembro e traerá ata a cidade a importantes profesores de danza e bailaríns de prestixio internacional. Un curso de danza urbana a finais de ano traerá ata Pontevedra profesores de danza e bailaríns de prestixio internacional. Trátase do Navidance Week, unha proposta organizada entre o Concello de Pontevedra e a Escola de Danza Plié. La idea de hacer este evento es darle la oportunidad a la gente de Galicia que no se tenga que mover como a Madrid o fuera incluso de España para poder recibir clases con profesores reconocidos a nivel mundial. Di Feeling, Carlos Díaz, Albert Sala ou Oriana Meléndez son algúns dos profesionais que participarán no evento, que se desenvolverá os días 26, 27 e 28 de decembro no Pazo da Cultura. Os participantes deben ter máis de 10 anos e un nivel medio alto de danza. Además de movernos y hacer deporte, se comparta un ambiente muy ameno, que no es competitivo, que genera vínculo entre profesor-alumno e incluso entre los alumnos mismos que no se conocen, que puedan hacer amigos, que puedan desconectar y pues llevarse una formación moi importante. Con este Navidance Week, a Concellería de Deportes despide o programa municipal A Vida é Movernos deste 2021, que colleitou éxitos de convocatoria nas súas propostas. Buscando aquelas alternativas que non sexan as alternativas convencionais, non aquel deporte que xa se fai de seu, senón alternativas novedosas que contemplen a grupos de xente que sexan diferentes aqueles e que fagan actividades diferentes as ofrecidas, por exemplo, nas escolas deportivas municipais. A inscripción para as clases do Navidance Week xa está aberta. Os interesados poden inscribirse por días soltos a un prezo de 70 € ou reservar un bono de 3 días por 150. Ata aquí as novas do día deste mércores 17 de novembro. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis novas. Ata logo.